Este ano celebramos os 40 anos da creación do Padroado de Turismo Rías Baixas. Nestas 4 décadas moito teñen cambiado as Rías Baixas e a forma de promover o destino. En 1989 publicouse a primeira guía provincial co Castelo de Soutomayor na portada. Os anos 90 serviron para consolidar a presenza das Rías Baixas nas feiras de turismo nacional e internacional. A primeira web de turismo Rías Baixas data de 1998, moi distinta da actual. Co cambio de milenio, estreamos logo para identificar a provincia e renovámolo no 2014 coa cor turquesa actual. O ano 2004 foi determinante coa inauguración dunha sede propia no Palacete das Mendoza. O turismo consolídase como motor económico da provincia e comeza a modernización da estrategia de promoción. Aposta pola calidade a través dos distintivos SICTED, incorporación dun observatorio de datos e proxectos de innovación. O traballo duro deu os seus froitos e na última década o destino Rías Baixas avanzou na súa internacionalización, ao tempo que as súas campañas acumulaban dúcias de premios en festivais de todo o mundo. Vivimos nun paraíso que cada vez conquista máis xente. Chegamos a 2025 acadando cifras récord de visitantes. Por outros 40 anos, promovendo esta terra única.